o espectador, o cidadano, neste caso o pasante, para conseguir unha identificación, e contamos co talento creativo do equipo de Sara Vela e ca música de Yuri Sidar. As augas dos ríos son un símbolo fundamental da literatura universal. Atopámonos en Galicia. Xa Álvaro Cunqueiro habría nos bautizado como a terra dos mil ríos. Atopámonos en Ourense, mañana por Miño, por Sil, por Limia, por Barbaña, por Marbañiza. Sempre dicimos e diremos que a auga que o Ourense é o noso povo. Barqueiro, como aquel caronte que cruzaba cara ao outro mundo, igual que estarán os troneiros que collen as augas que se reciben de arriba, que despois será, bueno, esas tormentas que tanto coñecemos, que tanto medo dan a veces porque poden estragar as colleitas e que están en lugares máis ocultos do camiño, e todo isto será o que se irá vendo ao longo do percorrido do asombro da auga. Ximena Fernández de la Vega e Lombán, que tía aboa, este personaxe tía aboa que posteriormente chegaría a ser vicepresidente do goberno de España, pois chega a analizar as riquezas das nosas augas, ven co seu prometido. E o prometido mete a pata, acaba coñecendo estas mulleres, dalle a volta a rolla da roupa como non debe ser, e a partir de aí entra en todo un submundo que lle vai facer saltar no tempo, que o vai desconcertar e que vai dar pé tamén a que coñeza distintos personaxes e xunto con eles, lóxicamente, tamén o espectador. Peira toupeirón, lagarto a lagartón, culebra a culebrón, sapo, ti caro te estreas? Ou están as cousas moi difíciles? Sí, pero hai que poñerse iso sei. Retalla, retalla. Araña, arañón, bicho de toda esta nación. La sete. Quanto che fago che preste? Na teoría tela, agora só che falta práctica. É que vos aquí diante. Que? Que che pasa, muller? A ver, non sei se están impresionado, que nos levamos moitos anos deste día. Demasiados. Que non me deixades ninguna oportunidade. Xente que vedes, xente que enredades. Sodes insaciables. Que dixo? Di que somos insaciables. Sí. Pois sabes que che digo? Tes razón. Somos insaciables! Podemos botarche unha man, xa. Iso aconsellar. Iso. Xa. Acompañar. Iso. Non. Como que non? Como que non? Teño que facer eu só. Polo menos a miña primeira vez. Mi sole da razón, Ni solera, sí, señor. Que ainda lembro eu a miña primeira. Ben que dixen que non tocaba aquel molete de pan de 4 cornos, que o dixas ali e voltase a noitiña buscar unha saca de moedas de ouro. Pero non puido resistirse, deulle un petisco. E perdeu un todo. Dun Boca. Pois a mí, prometeu o primeiro dos seus fillos se lle conseguía aquela muller. Logo, cando volví buscar o meu, choraba. E choraba. Pero non tivo máis que arrincar paso allá dos brazos, mentre ela dormía. Non cambia. Non cambia, non señor. Yo neno. Pero Valero, tirei no río. Para que quero eu que rapaza? Tio pai, tirouse de cando me manda mensaxes dende o fondo. Pois, escuta, que... Ben xente, E as pezas están prontas. Pois, así, vamos a ver, mira, pois ben, se tens que empezar con alguén empeza cun home que son máis doados, vai. Se mozo moito mellor. Desde estranxeiro, moito que moito mellor. Que non me falte o ánimo. Non sabe faltar, mi irmá. Chegou a hora. Chegou a hora. Chegou a hora. Mensexeiras da terra. Mensaxeiras
Xirano, xirano.